Portos de Galicia tamén estivo presente nesta segunda xornada de Fitur e fixo para presentar a estrategia que levará adiante nos vindeiros meses sobre a náutica deportiva na comunidade. E facendo especial fincapé a un apartado no que vamos a traballar de xeito intenso nestes próximos meses nas diferentes presencias en feiras, que é a fidelización das persoas que se están achegando, dos navegantes que se están achegando de xeito moi significativo aos portos de Galicia. As importantes cifras de embarcacións en tránsito na comunidade respaldan a estrategia que Portos de Galicia desenrolará ao longo dos vindeiros meses, tal e como explicou o seu presidente. O promedio de estancia nun peirao son xornada e media, e agora o que queremos é basicamente retelos, valga a expresión, queremos fidelizalos, queremos que sigan vindo, pero que ao mesmo tempo boten máis tempo, incluso que poidan deixar os seus barcos nas instalacións náuticas, e despois o que queremos tamén é traballar na fidelización, pero desde a perspectiva de o que se pode facer na contorna dos portos. O presidente de Portos de Galicia recoñeceu que están a promocionar os portos galegos de cara ao público das Illas Británicas, Alemaña e os países nórdicos. Unha promoción da que forma parte o material audiovisual que se puido ver nesta segunda xornada de Fitur. Hai un vídeo promocional que acabamos de visionar que recibe moitísimos eloxios por calquer persona que o vexa. Son as imaxes de moitísima plasticidade, moi impactantes, e refliten o que é Galicia como porto único, como un destino náutico de primeirísimo nivel en esta parte de Europa. No acto, ademais do propio José Juan Durán, tamén asistiron a directora de Turismo de Galicia, Nava Castro, ou a presidenta do Congreso dos Deputados, Ana Pastor, entre outros.